Prevención de lesións en motoristas. Antes de mercar unha moto debemos pensar que uso lle imos a dar, se é para a semana ou para o fin de semana, para a cidade ou para viaxar, de uso frecuente ou esporádico. Unha vez decidido, hai que comprobar se sentados chegamos con ambos pés ao chan con toda a planta, non só cas puntas. Antes de circular debemos equiparnos correctamente con casco, luvas, calzado e roupa axeitada para protexernos en caso de caída. A posición de conducción depende do tipo de moto, pero sempre teremos que adoitar a postura máis erguida posible. Posturas básicas de conducción en moto. Estándar, Sport e Custom. Cada unha ten os seus pros e os seus contras, pero queremos facer énfase en como influen na fatiga. Postura de conducción estándar. O piloto adoita unha posición vertical neutra, alineando costas e pelve, cos brazos e os ombreiros relaxados e unha boa accesibilidade aos controis da moto. Nesta postura é importante que os ombreiros garden un ángulo respecto ao tronco de 80 a 90 graus. Se non é así, o piloto deberá inclinarse cara adiante, provocando tensión muscular e o síndrome de pinzamento do ombreiro. É a posición máis recomendable para traxectos longos, sempre e cando se reduza o efecto de empurre do vento por medio de pantallas e deflectores. Postura de conducción Sport. O piloto adoita unha posición inclinada cara adiante, tanto do pescozo, das costas e a pelve, cunha permanente extensión do pescozo para garantir a visión. A postura Sport parece divertida e emocionante, pero é moi pouco recomendable para traxectos en estrada, xa que os pés están xeralmente apoiados por detrás dos xeonllos e o pescozo está en extensión, xerando compresión vascular e muscular. Os antebrazos deben estar paralelos ao chan. Esta postura pode provocar lesións nas muñecas, sobre todo o famoso síndrome do túnel carpiano, así como tensión dos músculos do pescozo e zona lumbar. Postura de conducción Custom. Adoita ter os pés nun apoio moi adiantado, asento de baixa altura e puños á altura do peito e incluso ás veces algo máis altos que os ombreiros, co piloto lixeiramente reclinado cara atrás. A cabeza está en posición recta e neutra, con cadeiras e pelves relaxadas. Esta postura é cómoda, sobre todo para os condutores de estatura alta. A velocidades máis altas, sen unha protección contra o vento, provoca un gran aumento na presión do aire na zona pectoral. Como resultado, o piloto tende a inclinarse lixeiramente cara adiante para manter o agarre, provocando problemas de fatiga dos músculos cervicais e abdominais.